Mandamos unha aperta enorme a Agapito, bueno, agardamos que sexa feliz nesta nova etapa que vai vivir. Eu non che traigo unha historia, Adri, eu traioche 12, porque son as historias de 12 rapazas, 12 mulleres de entre 16 e 20 anos que están absolutamente enamoradas da súa gran paixón, que é o fútbol. E van a emprender unha aventura, pero internacional, van cruzar o Atlántico para viaxar a Costa Rica. Detrás está Fair Play Tours, que é un proxecto que mestura a cultura, deporte e valores. Así que nos estivemos con elas para que nos conten as emocións e o que agardan desta aventura internacional que o certo é que promete ser única. Eu iba con elas perfectamente. Imagina ter 16, 17 ou 18 anos. Imagina poder viaxar a milleiros de kilómetros da casa grazas ao fútbol, coñecer novos lugares, novas persoas e novas formas de vivir a túa paixón. Esta é a historia de 12 rapazas de Arteixo que cambiarán as paisaxes galegas polos campos e as cores de Costa Rica. Bueno, para min supón moito porque vou a coñecer a moitas máis xogadoras, vou a estar tamén con algunhas compañeiras cas que xa xogo. O meu primeiro viaxe tan lonxe, usar outro continente. Eu viaxei a Dinamarca o ano pasado cas compañeiras de fútbol e paseino super ben. Pero estades preparadas? Levades vos adestramentos, tempo de preparación para esta viaxe? Sí, imos ben preparados, sí. Un pouco de presión, pero levo ben porque vou a estar cas miñas compañeiras e vámonos a entender ben no campo. Contra todos os equipos que xoguemos vamos a xogar con todas as nosas ganas e imos pasalo moi ben. Esperamos que todo sexa perfecto porque imos cun entrenador fantástico e sempre nos coida moito. Todo grazas a Fair Play Tours, o proxecto que fai posible que o deporte cruce fronteiras. Eu personalmente tiña dous soños, das cousas que máis me gustan é a xuventude, estar no medio delas porque me sinto como elas e como eles, disfruto como un enano, son un máis, e o tema dos viaxes. Viaxar, eu creo que unha das cousas que máis lle repito é que me deixen os pais levar as nenas a que coñezan mundo, a abrir as portas e que disfruten de todo o que ven, e todo o que conleva o deporte. Estuvemos en Suiza, Suecia, Inglaterra, Dinamarca, Italia, Costa Rica, nos toca ahora. O fútbol dicen que é un idioma universal, non? Entón eu creo que vai ser moi parecido, si que diferentes xente, clima, seguro que vai estar moi ben e se van a entender moi ben, vamos.